na sección Mestres de Mestres falaremos dun compositor que ten moito que ver co Día da Paz. Autor das mellores sinfonías xamais escritas e unha das persoas máis recoñecidas da súa época. Estamos a falar de Ludwig van Beethoven. Compositor alemán, unha das figuras máis importantes da música occidental, cuya obra constitúe un testemunho único do espírito humano. Naceu o 16 de decembro de 1770 en Bonn e morreu con 56 anos en Viena, en 1827. Viviu en Viena dende os 17 anos, onde recibiu algunhas ensinanzas de Mozart. Aos 27 anos estableceuse na capital, onde estudou, entre outros, con Haydn. A sociedade vienesa acollouno como herdeiro da Mozart, primeiro como pianista e logo como compositor. En Viena, Beethoven nunca estivo ao servicio de ningún mecenas. De feito, é considerado o primeiro músico libre da historia. Aínda que gozou de moito éxito, o seu mal carácter fixo moi difícil a relación coa súa familia e a vida. Ademais, tivo unha enfermidade que o deixou xordo, o que non lle impedía seguir compoñendo con gran maestría. Por exemplo, a Oda da Alegría, actual himno da Unión Europea. Entre as súas obras, Beethoven destaca polas 9 sinfonías nas que amosa un gran dominio de cromatismo e de tonalidade. Ademais, tamén destacan as súas obras de piano cargadas de moita expresividade. Beethoven é un dos mellores compositores da historia. O último compositor clásico e o primeiro romántico. Un innovador que superou os límites do clasicismo e abriu as portas ao romanticismo.